Se volves a Galicia e es titular dunha conta bancaria de aforro ou de prazo noutro país, podes mantela sen ningunha restrición. Iso sí, deberás declarar tanto as contas como os movimentos de cartos se estes superan certas cantidades. Podes ter ata 50.000 euros no estranxeiro, xa sexa en contas e depósitos, valores, accións, fondos ou propiedades inmobiliarias, sen ter que informar á Axencia Tributaria. Pero se superas esa cantidade ao final de ano, terás que dar conta cumprimentando o modelo 720 que podes solicitar na web da propia Axencia Tributaria. Así mesmo, para cancelar unha conta bancaria no teu país de procedencia, deberás seguir os trámites fixados no contrato coa entidade. Non basta con deixar a conta a cero, pois pódenche seguir cobrando comisións. E para abrir unha conta aquí, basta con achegarte a unha oficina bancaria co DNI ou o pasaporte. Se es menor de 30 anos, probablemente non terá custo. Podes consultar este e outros trámites nas oficinas de retorno.